Despois de un pequeno parón, pois retomamos as charlas programadas polo Club Deportivo Estadense neste centenario. E hoxe temos invitados un pouco especiales. Vou empezar a presentalos de dereita a izquierda. Empezamos por Secho, que foi ex-xogador e ex-presidente do Club Deportivo Estadense. Por Monchito, pois tamén foi directivo do club, abarcou moitas, dentro da directiva, moitas partes, non? Temos un único xogador, por así decirlo, máis en serio, que Balita. Era un centrocampista, bueno, eu diría todoterreno, ben de cabeza, era moi valiente, eso sí. Logo Presi actual, que xa todos o conocedes, e logo o noso escritor, historiador, exdirectivo en varias etapas do Club Deportivo Estadense. Ben, vou empezar por Secho para preguntarlle, bueno, como foi, para mí foi unha sorpresa cando foches presidente do club, porque, bueno, hai que ser algo valiente, e foches moi valiente. Por que che levou a ser presi? Non foi nin valiente nin cobarde. Colleron así de repente, de un día para outro, meterome no rollo. A verdade é que me chamou aquí o amigo Moncho que fixeron, bueno, que había un problema de directiva e tal, entonces, pois, el xa tuvera unha intentona hai tempo. Antes. Sí, eu estaba en bastantes quinielas, casi sempre estaba en quiniela, por eso non me aparecía en alguna cousa destas do Estadense, en temas de asambleas e tal, xa non iba por si acaso. Me toca. Entonces, pues bueno, díxome que tiñamos unha reunión, levou un pouco engañado, díxome que tiñamos unha reunión no ayuntamiento, que non sei que querían decir, non sei tal, entonces chegamos ali, estaba outra xente moi afín a nos, que era, bueno, acórdome de Bastos, Penide, Lucho, Tiero, bueno, Vico, por exemplo. Vico, había varios amigos. Entonces, pues o alcalde díxonos que había que botar unha man, que, joder, que estaba o club como estaba e tal, e que había que botar unha man, e, bueno, eu creo que non nos pensamos moito, Non. Era unha necesidade, Vale. había que facerlo, punto. Bueno, pois, eu levei unha sorpresa moi grande, non contaba con Secho. Bueno, pues, sabes que pasa? Que a vida de cada un cambia. Por exemplo, meu negocio non era o mesmo cando empecé que anos antes e tal, entonces, pues tamén me axudou iso. Bien, pois Chito foi un directivo de varias épocas. Sí. A verdade é que eu non as recordo todas, es que dicir, porque eu recordote comigo, estar ali no medio, pero non son capaz de dicir en que etapas No, estuches. vamos a ver, eu empecé con Jesús Puente, que además coincidei con Ricardo. Eu creo que coincideu cando morreu Juan. Non. Eu creo que foi o Juan o Globo, non sabes? Juan, Sí, eu creo que foi cando morreu Juan, eu creo que entrei eu na directiva xa que estaba formada. Estaba Ruteira, estaba Ricardo, estaba Juan Méndez, Andrés, Varela, Riasco. Estuvemos, non sei, eu creo que estuve só 2 anos, me parece, 2 ou 3. E cando marchamos foi cando Alfonso formou a directiva. En este pasamos Ricardo, Juan e eu, e tamén votamos, pois eso, bueno, o Ricardo creo que seguiu despois. Ai non, marchamos xuntos, é verdad. Sí que marchamos xuntos, aí. E despois, bueno, non sei se Teira, non sei se te acordas ti, Teira fixera ese cargo de presidencia os últimos 6 meses ou algo así. No. Porque facía falta un enferme, Jesús estaba enfermo, en Viña da Dá, algo así, non? Eu creo que figurou como presidente. No, foi presidente accidental mentras Jesús iba a Venezuela, logo me enfermou, logo... Eu recordo así algo. Sí. Ese che digo despois estuve Con Alfonso. Que está con Alfonso, e despois de Alfonso con Secho. Foi así, foi o periplo. Sí. Bueno, de bala vamos a comentar algo histórico, que foi o único que pasou na estrada. Resulta que marchase nos a mitad de temporada para a Suiza e deixounos así un pouco solos.
Entonces, cando iba a ser o partido de San Pallo, pois a directiva, non sei, Ricardo estaba no medio, Edito estaba no medio, pois falamos ali todos a ver que sería pois maravilloso que viniera a participar dese posible ascenso, non? Conta un poquinho como foi o ascenso. Pagaron o viaxe. Sí. No, foi que dixo unha muller, chamou e dixo, ois, andan dicindo que se van chamar para vir xogar o partido de San Palio, que non ganaron no Grove, creo que era. No, Era tipo aquí. Ou aquí, Empataron. que empataron, entón hai que ganar, van a chamar. Se yo pego, o de Suiza, ir a xogar un partido. O problema é dicir, o jefe levaba 2 meses, Tamén. como se dixo eu, o jefe vou xogar un partido. Pero xente, digo. Sí, pero logo que eso que é un de primeira división, ou Claro. era un primeira regional. Pero como lle di, entonces eu pensaba que era Pero a vivencia foi porque chula. aquí, onde? E viñeches o Fui viernes? un avión, no, eu creo que foi Ou o sábado. sábado. Fui un avión, cheguei ás 4 ou ás 5, chego ao aeroporto, vai buscar para o campo, a entrenar ali. Bueno. Ti, que máis estaba? Había 2 ou 3 ali. Bueno, eu vou dicir... Ganarías. Digo que ganaría. Sí, E despois- foi o ascenso. Depois, outro día, o domingo, a xogar. Bueno, sí, creo que xogaches, participaches. Non saliches de titular, me parece. Sí, Sí, que saliu, sí. sí, Pois foi un atrevimiento meu. Por a miña parte foi moito atrevimiento. Doume de conta ahora. Se dixen eu que Bueno, eu sí recordo unha cousa. Menos mal que salou ben. Sí, saleu ben. Pero recordo unha cousa, que cando acabou o partido, uns dos abrazos máis grandes que me deron, ou que nos demos, foi ele mesmo. Por todo ese, por todo o que se dou. Sí, recordo. Salvaches un puesto, porque se non chegas a ter poñe titular, No, no. por eso foi o paso. Pois eu pensei que non salía de titular. Bueno, ya pasou. Bueno, a todo eu vou preguntar xa que Hasta non estaba quen votaba. votaran. Quen non expulsou. A Botana. Non, Será a A primeira Botana. parte. É máis a Foi outro máis. porque- Xogáramos sí, con 2 foi menos, porque- Ricardo. Pero ao final Sí. ficou a tarjeta, pero eso se foi faltando un No, poquinho. pero porque non había un ou dous, entonces non había quen puñer. Non había moitos. Pero eso non foi nese partido. Non foi nese partido, no Grove. E diso, Faltaban- ainda non estabas. A Sampaio faltaban algún. Para San Pallo. Ai, para San Pallo. Va. Din que podía xogar Botana, a máis non sei que dou. Sí, por expulsarlos. Creo que para xogar no medio campo estaba un chiño, non había E Baliñas. Eu creo que Sí. xa Bueno. non xogaban. Xa está, que eso Non me acordo. quedou no recordo. Desde aquela xa non me sei que indo vin o outro día porque yo pon a filla na televisión O os neno. netos. Mira onde está. Moi ben. E indo por riba ali ves. Telo, Moi ben. Bueno, pois a Toño voulle preguntar, eu sei que no fútbol hai moitas tácticas, non? Pois podemos falar de xogar por fora, xogar por dentro, con falso 9, o sea, podemos aquí montar unha película cas tácticas. Que táctica empleaches ti para ser presidente? A ver. Pois táctica ninguna. A única táctica ten a culpable é aquele hombre que está ali. Ai, foi aquele hombre culpable. Me acordo perfectamente, isto foi no mes de xaneiro, que viña a cobrar a publicidade con Bastos, a miña empresa. E bueno, non te acordas, pero acordo moi ben. Sí, acordamos, sí. Dixeranme De animarte, non de... sonas como no presidente austradense, sí, vale, Sacho, vale. E a verdad que nin lle prestei atención, nin o pensei, nin nada. E moi ben certo é que ese ano foi o primeiro ano que fixeron a gala do Austradense. Eso foi o último ano voso, era o primeiro ano que se facía a gala. Sí, sí. E ese ano, bueno, se que foi certo o que dice un pouco Sacho, que ao final a pretente do Concello, a min chamárame José para ir a gala, vente a gala con nós, para a nosa mesa, tal, bim, bam. Bueno, Eso está ben. eu tenho unha gran amistad con José e non me esperaba un embolado que me tiña medio montado ese día toda a cena, tes que ser, bueno, vale. E bueno, a verdad que me acordo que ese día siguiente sí que eu comenté na casa a muller, no, joder, me están rompiendo la cabeza, joder, con esto e tal. E miña sorpresa que foi que a verdad que na casa animada, joder, tens que hacer algo, tus hijos juegan al fútbol, Claro.
e a veces que botaron a man, e bueno, foi un pouco cando dali a 15 días eu dixen a José, bueno, se non aparece nadie, pois se hai máis candidatos, eu pon lado. Se non aparece nadie, pois vamos a tratar de facer unha directiva. E miña gana sorpresa tamén foi cando al final presentámonos nós e tendo a Ricardo, mira que coincidente, que tíamos o expresidente e tíamos a Ricardo un día venme despois de ser a asamblea, que non está con Ricardo, que venme por ali e coño, joder, enhorabuena e tal, eu tenía pensado presentarme, joder, pero como coño non me dijiste? Al final, que falamos, que finalmente este enrollo é un pouco o que dixecho, non pídenche de botar unha man e non tratas, e despois un pouco a clave das tácticas, eu por iso que nos a directiva anterior fixera moi ben e seguimos un pouco na mesma línea e queremos que isto a nivel directivo hai que levar un pouco como se unha empresa, non? Sí, sí. Dedicarlle en plan de números, levarlos a rajatabla e non tratar de dir máis do que podes e seguimos na mesma línea que a directiva anterior. Sí, de feito, Carlos estaba nas dúas directivas, non? Sí, sí, non sei. Sí, Cepas, Félix, Cepas, Rei, Félix. Félix. Nós temos Somos tres directivos que estaban Moi ben. con eles. E Carlos, que despois se viu con vos, Carlos da Guións, No, pero Carlos non estuvo sí, estuvo con Sexo ao principio. Estaría un ano, sí. con nós. No, estuvo un ano contigo. Carlos da O pai Guións. de Martín. Sí, pai de Martín. Eu creo que non. Non estuvo un ano. No. Bueno, perdón. Bueno, moi ben. Pois estuvo perfecto todo. Todo saleu ben. Bueno, Ricardo, pois, igual que Moncho, vou facer unha pregunta parecida, porque tamén estou perdido que as túas etapas no Estradense, ocupaches cargos distintos, a veces pois faltaba presi e ti mandabas, eu que sei, conta un pouco eso, a ver. Vou empezar polo final. Cando dixo Toño que eu me iba a presentar, non foi así. O sea, andábamos buscando o presidente e dixenlle a Pena, o concelleiro de Deportes, dixenlle, oye, se non hai ninguén, eu non teño nem problema, acababa de salir da Federación de Ciclismo, que estuve de xerente, e dixen, se non tendes outro, vou eu, pero plan provisional. E depois digo, a Toño, dixo, Toño, ahora vou a dar, e dixo, sabes que tal? E dixo, este cabreouse. E dixo, Toño, por que non me lo dices? Que así, eu presenteime por a dedo casi. Claro. Foi así. Pero bueno, eu empecé realmente fai 50 e pico anos, no 73, 52 anos, cando había un moi bo equipo de juveniles no BEA. Estaba Arturo Fandiño, estaba Naso, estaba, bueno, Moncho, acordarás, Carlos Puente. pero Carlos Puente non era juvenil aquel. De juveniles, sí. Digo de juveniles. Estaban xogando no BEA no equipo de arriba. Felín, seguramente. Felín, e entonces houve unha asamblea en Gradín, daquela facíanse Gradín, do Estradense, e eu estaba de espectador, de socio, porque eu son socio desde que tiña 15 anos, que equivocouse Seco cando me fixo a ficha de socio, púxome de adulto. De feito, hoxe teño o socio número 7. Por que? Porque daquela... Pois eras adulta daquela. Tiña 18 anos e fíxome socio púxome de maior xa. E entonces nesa asamblea eu dixen de Alfonso, oye, hai un equipo de juveniles en BEA que está con xente da estrada, vos non tendes canteira, porque non facedes un equipo de canteira? E dixo, bueno, se te encargas ti de facelo, pois tira para diante. Entonces nombroume delegado do equipo de juveniles. Eso foi no 73. Sacamos esa primeira foto do equipo de juveniles con Gelín, Carlos Brea, de porteiro, Toni, Dono non. Aí alá non, pero aquí estuvo Dono tamén de porteiro. Sí, pero son de juveniles non. Non. Juan José. Dono xogou, o primeiro partido que xogou o Estradense juvenil como presentación foi contra o equipo do instituto, e estaba Dono de porteiro do instituto. Estaba Dono, estaba Sabino Cortizo de Padrón, estaba, como se chamaba, Cortes, o pai de Damián Cortés, o que está en Luar, no programa, bueno, na televisión de Galicia, que sale sempre cos cascos, no programa que está aí sí tamén. Entón, fixemos ese equipo de juvenis, xogamos ese primeiro partido, ganamos 4-0, metémonos na liga de juveniles contra o Noia, contra equipos moi bons, estaba o Gando tamén, que morreu.
e fixéramos un bo equipo de xuvenis. Nombrarme delegado. Despois, cando cesou a directiva de Alfonso, anduvo buscando, Raúl Teira anduvo buscando quen podía ser presidente, foi cando topamos a Jesús. Estuve con Jesús de secretario, Raúl de vicepresidente. Claro, cando Jesús iba a Venezuela, quen facía de presidente era Raúl, despois se enfermou. Teño unha anécdota curiosa, pero bueno, non quería estenderme moito. Ese primeiro ano tiñamos a Fernández de entrenador, íbamos bastante mal, entonces reunimos a directiva un lunes e dixemos, bueno, hai que darlle un voto de confianza a Fernández, como fuches ti que non fichou, que fun eu, vai ti a falar con el e dille que ten un voto de confianza. Quedo con Fernández, oye, quedamos no Quijote ás 8:30 da tarde, un martes. Chegamos ao Quijote, Fernández vai a directiva, a esa mesma hora estaba Jesús Puente e Juan Valladares fichando a como se chamaba? Aquel de... Un de Barba, sí. José... Sauque entrenador. Sí. Votos de confianza. A mesma hora. Unha boa coordinación. A mesma hora. E claro, a mí sentoume fatal. Dixe, Fernández, mira, ao día seguinte non hai nada que facer tal. E entón, nese mesmo día, escribí unha carta de dimisión dicíndolle que non me parecía ético que, sendo o secretario, que me din que me encargan que fale con Fernández para darlle un voto de confianza, e a esa mesma hora están a José Martín, era o... Martín, ese é Martín. Sí, José Martín. E nada, despois seguín con Alfonso, dimitín, eles seguiron un par de anos máis, o equipo descendeu a segunda regional, e despois había que seguir buscando presidente. Eu entraba tamén nas quinielas, porque eu era, claro, na ausencia do presidente, o secretario era o que máis mandaba. Eu era quen fichaba a xente, fichaba a Alvarito, a todas aquelas... Bien. E estuve con Alfonso varios anos tamén de secretario, e con Sito de vicepresidente. E estaba Moncho, estaba... Bueno, que temos a fotografía histórica de toda a directiva, que tamén estás ti, Víctor. Que non eras entrenador, que era directivo. Sí, e despois fuches entrenador. Estaba chedas que era o entrenador. Sí. Bueno, cando entraches como presi, marcaches algún objetivo? Sí. Que objetivo? Buscar un presidente. Hai que ascender o primeiro. Era por meterme con él. Mira, cuando... Vamos a ver, había un objetivo claro, no era un objetivo, era una necesidad, que era sanear el club económicamente. Ese era el objetivo máximo. Después había, por supuesto, más objetivos, que era deportivo y llegar cuanto más arriba mejor y tal, todo eso, y alguno más, pero bueno, el fundamental era el económico porque estaba la cosa muy mal y entonces había que hacer los gastos y tal, pues reducirlos y yo recuerdo de perder algún jugador por 50 euros, de ir a Santiago y decir, mira, te damos 200, de aquella 250. Y el tío quería 300 y no se los podíamos dar. Que no se los queríamos dar. Era un tema de filosofía ya de esto. Y entonces, bueno, realmente eso. Había otro objetivo también, que era que el Estadense estaba muy mal visto fuera. Tú te acordarás que fuimos a Santiago varias veces y la gente nos decía, ¿para qué cojones me dices si vais a pasar 3 o 4 meses que no vais a pagar? Si ya sabemos que no vais a pagar. Entonces había una idea del Estradense de un poco negativa. Bastante negativa. Muy negativa. Y entonces, pues bueno, lo que intentamos, como ya sabíamos que íbamos a pasar 4 años y que no íbamos a hacer grandes cosas tampoco, que no fuera esto, pues nos centramos bastante en esto y creo que en esos lo hicimos. Bueno, nos salió bastante bien. Bueno, pensé que era o de ascender tamén. Paso, Para ascender, oye, si surgía. Pero había, nós, por ejemplo, entre a necesidade que tiñamos e a ideas que tiñamos, nos xogamos con moita xente da estrada. Agora non pasa, joder, é normal, estamos na categoría distinta e tal. Nos pues, botándonos un pouco de flores, pues, tiñamos un 15 xogadores, 16, que na estrada.
pero tamén por necesidade, a verdade. Depois tivemos un equipo de rapazas xogando en bueno, unha categoría superior, sí, fomos. Bueno, esos son os objetivos. Bueno, vamos a falar de algo que moitos desconocedes. Bueno, Ricardo conocerá, pero cando eu entrenaba, eu xuntábame ca directiva todas as semanas. Era un directivo máis, non? Bueno, realmente éramos amigos todos. E Moncho botaba unha quiniela para todos. Non sei canto dábamos para un, porque botaba as quinielas. Resulta que un día tocou algo. Quedamos impresionados. Dicen, este vai nos a facer, non digo millonarios, pero vai nos tocar unha quiniela, é verdad. Eu tiña ese esperanza. Porque algo que facía, fi. Mira, vamos a ver, eu estaba seguro Tamén. íbamos seguro ¿Ves? que íbamos a ganar moitísima pasta. Valían as quinielas, que eu non me acordo canto valía chegar as quinielas. Eu tiña un librito donde desarrollábamos a bache para 12 dobles, para 11 dobles, para 36. Sí. Entonces eu recurrín a facer 13 dobles de quiniela. Un fijo e 13 dobles. Sí. Había un partido solo, o sábado. Sí. Real Sociedad Santander, 1. E xa o fallamos. O sábado xa o fallamos, nós xogábamos ao 13. É dicir, tiñas que acertarnos todos para saber que tiñamos 13. E posibilidades de ter 14, non? Pois o primeiro está. Todo eso, íbamos a Anduriña o día siguiente. Xogamos en Anduriña. Empeces a dar resultados e cando termina mirando tal, vexo que coinciden todos, pero ainda coincidindo todos, hai que mirar se o desarrollo va. Eu traballaba con Ricardo, a Ricardo non lle dixen nada, eu localicei as quinielas, tiñamos unha de 13 e 4 de 12, me parece. Non, dúas de 13 e 4 de 12. Sí, algo así, sí. Algo así. Entón cheguei a reunión, acordaste que era ali na biblioteca, había libro esperado, entón todo o día, hostia, joder, unha xogada, penalti, non sei que. Eu marchei para Ponferrada, se meto de 13 a 800 e pico mil pesetas cada un, 1.600.000 pesetas. 4 de 12 a tanto tal, total, 1.800.000 non sei canto. Hostia. Entonces, estamos todo o día falando, eu ia voltar, pero empezou a calar a xente, entonces, mi Fernando, eu sempre me acordo de Fernando, pero que hostia es eso? Que eso pa que es? E digo que, esto era, joder, que nos tocou esta quiniela, hostia, festaba que debía. E ti acordas de canto? No. Non te acordas, ti tampouco. No, eu recordome de cobrar. Pero canto era? Al canto non sei. Pero que íbamos a ser No, millonarios. era menos, creo que eran 140 ou 130 e pico mil. Sí, cobramos pesetas. Pero Fernando, eu recordo que Fernando decía que cobraba, non me acordo canto cobraba Fernando. Decía o triple o canto do suelo. bueno, a verdade é que bueno, chamou a atención porque eu de verdade, igual que ti, pensaba Eu estaba seguro. que este facía combinacións, ou buscaba combinacións. Eu facía El desarrollaba, creo que desarrollabas todo, nas 8 columnas desarrollabas todas as dobles que había. Claro, Todas- ti axustabas a quiniela que fas, Sí, sí. e despois, co desarrollo do libro, Sí, sí. vas cambiando os resultados. Que pasa? Que nos duplicaron o precio das quinielas. Sí. Entón, era unha locura o que tiñamos que Estudiado, cambiar. sacan casas. Pero eu estaba seguro que íamos a ganar un montón. Pois sí, foi moi Seguro, emoción pero aquilo. Está che dicindo que esperas de fútbol, que podido ter 14. Hostia. No, eso é mellor non entender, porque é unha quiniela. Con eso, Seguro que Mira, acertamos o Logroñés Castilla, porque sabes, Logroñés, que era líder, que iba a ascender a primeira división, e o Castilla que iba tal, e metiño un 1-2. Esa pregunta, porque íbamos 0-2. Sí, sí. Pero hai Quedou fora, que te quedan, Sí. Home, Sí, quedan. Como lle queda a bala tamén algún gol que marcou importante. Eu sei que marcou moitos goles. Bueno, moitos. Moitos non. Pero algún moi importante. E algún de... No. Que? 90% que gusta. Bueno, sí. Eso sí. Conta algún gol que che quedou grabado. A min quedaronme un ou dous, fijo, a ver se coincidides. Sí, porque é unha cousa que foi preparada durante a semana, Co currín. que foi co pobillo, sí. Conte un. Eles tiñan unha xogada que facían, cando había unha falta no medio do campo ou por aí, salían, cando iba a sacar a falta, salían Fora de xogo. todos a deixar con fora de xogo. Entonces, como se sabía, o viernes estuvamos entrenando esa xogada. Había unha falta desas, saber houve unha falta. E resulta que nesa falta salen todos
Sí. Os nosos delanteros saíron tamén con eles, entre eu desde o noso campo, deille de cabeza por riba do porteiro, e foi un certo, non? E ganamos un 0. Porque eu tiña aquí por aquel momento. Pero eu recordo que levaba 5 ou 6 repeticións. E xa non querían máis, estaban hasta as narices de mí. E resulta que depois marcamos e ganamos. Se non chegamos a fazer, Claro. Bueno, cousas. igual non marcamos, pero Sí. Bueno, Toño, bueno, supoño que eu polo que estou vendo que pasas horas e horas, preocupacións, e diñeiro seguramente, porque a todos nos valeu diñeiro o fútbol, e mil cousas. Vale a pena todo o que estás pasando, esas preocupacións, esas derrotas, non só triunfos, que tamén hai derrotas. Si todo isto Sí, vamos a ver. O que ti diste, por exemplo, tamén fago cousas a veces que tampouco teño que facer, non? A min gustame moito pola semana incluso baixar os entrenamentos para enterarme do que pasa, do que non pasa, que non son cousas que o equipo necesiten. Pero bueno, eu creo que tamén a veces o que che dicía, faz cousas demais e claro que vale a pena, que vale moitísimo a pena, non? Eu creo que independentemente do tempo que lle dedicas ou os cartos que che salgan do bolsillo, eso nadie che obliga. Sí. Foi unha decisión que toca. Bueno, pero teño claro que as satisfaccións son moi grandes. Non quita que para mí non se debe involucrar tanto como involucro eu, porque a min, eu sei, por exemplo, que este sábado non vou dormir. Eu pola noite vou pasar mal, pensando no partido de domingo, vou despertar, son as 6, pensando xa que é hora de levantarme, e por eso, o que dices, un descanso, creo que nos ven sempre todo ben. Bueno, esta pregunta casi tamén a podo decir as hecho, porque eu as hecho conozco de hai moitos anos, e tamén para ser o mesmo que ti, non? Pois o vivimos, non o vivimos vivido como presidentes, pero é que se vive moi intensamente isto, tío. A verdade é que tiñamos que calmarnos un pouco, non? Pásase a ti tamén, que eu sei. Eso é tremendo, chegar a casa de un partido e estar aí sufrindo, eso que parece que me deron unha paliza. Vou mal para casa. Parece mentira, ti. Parece mentira. Estaba moito anos. Eu sei que vese o Víctor era como eu. Vive lo demais. A mí gente se Barcelona, Madrid, a mí non se importa nada. A mí tampouco. Cambia tanto, bueno, se levo moitos anos vindo estradense, bueno. Sí, estou totalmente de acordo. Añadiría que cada un é como é, non? É formar así, creo que tienes como, creo que como podo ser eu en ese sentido, que somos profesionales en el, quero decir que profesionales non, o que pasa é que lévalo a un extremo de que queres facer as cousas tamén que é como se fora a tua empresa, ou máis, ou a veces fan cousas máis que non faz a empresa. Sí. É peor, porque na tua empresa os cartos son teus. Sí. E aquí tes máis medo equivocarte que na é a realidade. Bueno, Ricardo, contanos así unha anécdota daquela época. Unha sola ou dúas. Si por vai montóns. Teño moitísimo, pensaba que falades do partido de San Pallo. Se Xa dixo Sampaio, o de que veu de Suiza. No, sí, pero hai outra. Moncho, non sei se estabas ti comigo daquela, cando Regueiro nos dixo que o secretario de San Pallo viña a colocar postos na feira. Ai, sí, que me acordo. O secretario de San Pallo viña a colocar un posto na feira, o secretario, e tiña o bar detrás do campo de fútbol de San Pallo. Entón díxome Regueiro, oye, ven o secretario aí, o domingo imos xogar a San Pallo, con un empate chéganos. Entón fomos á feira, Regueiro máis eu, falei co secretario de San Pallo e dixo, oye, o domingo imos xogar ali, non vos metedes moito, porque a vos non vos vai nin vos ben, a nós con un empate chéganos, porque xogaba o Grove o Grove, o sea, nós empatamos. Grove Caldas. Grove? Caldas. Non sei, eu sei que terminaran a 0 eles tamén. Entonces dixenlle, falei co chaval e dixen, oye, mira, imos a segunda, prepara 2 caixas de champán, porque se atendemos, imos a comprar a ti. E dixo, vale. Chegamos ali, ganamos un 0, acabamos un 0, non entramos no bar para nada, ni nada. Do miércoles siguiente chega, oye, teño ali as caixas de champán todavía, Sí. No, a mí pasaronme moitas. Mira, estabas ti nese partido. Fomos a xogar a Salcedo un partido. Estaba Antonio Blanca de entrenador. Está moi ben.
Estaba Antonio Blanca de entrenador, e Antonio Blanca foi a amarrar ese partido, porque amarrábamos todos os partidos, era unha marreta, tiña atrás, montábamos autobús atrás, e no descanso dixo, bueno, ir saliendo, íbamos a ceros, contra o Salcedo, alá en Salcedo, íbamos a ceros, e ir saliendo, que yo voy aquí a plantar un pino. E quedou salir no baño e tal. Entonces, tardaba, empezou a segunda parte, e no minuto 1 dixenlle a Lilo, aproveitade agora que non me está o jefe, tirado un pouco para diante. E marcamos un 0. Cando chega de plantar o pino, de mandar o faz Antonio Blanca, que vamos ganando, non? Sí. E dixo Lilo, cago en Diola. Para atrás outra vez. Dixo Ricardo, dille que vaya outra vez, que vaya ao baño outra vez. Sí. Bueno. Acabamos ganando un 0 o partido ese. Bueno, terminamos coa última pregunta logo hecho. Sí. Xa que falamos antes de que o vivías tanto, bueno, de que vivimos todos, non? Esta pregunta é indiscreta, mellor. Repetirías? Vamos a ver. Repetirías ou non repetirías? Eu estou orgulloso e digo igual que dixo Toño, que pases momentos bons e malos, pero que no global eu creo que eu quedei contento, non? Que repetiría, seguramente non, pero por moitas circunstancias, non porque non repetiría por como Porque non te gusta tal, sino porque eu creo que isto é un tema de darlle paso a xente distinta, a xente máis xoven e tal, eu creo que iso é bo, non, para o club, entón, por iso non repetiría, non porque sea bo ou malo ser presidente ou estar no club, ao revés, eu creo que é maravilloso. Sí. Creo que... Tiñas 50... Mira, as relacións que, claro, que está aí, as relacións que faz, os amigos que... Eu encontrei un montón de amigos que non conocía. Eu non conocía quen era Mimelo, nin quen era Cepas, nin quen era... Non conocía. Claro. E agora tenho unha boa relación con eles, non? Entón, eso vale a pena. E ademais da quiniela, temos algo máis. Ademais de quiniela? Sí. No. As historias, efectivamente, hai un millón delas. Eu que me quedaría? Eu quedaríame, pois, que as distintas xente, como di este, que vas como dixes yo, vas conocendo un montón de xente, vas ascendendo, vas tendo alegrías, vas tendo... Cando vives de aficionado, vivenas tamén con moita tal, pero cando tes un grupo que está presando o tipo, este partido que falamos do Brovi, te imagínate todo o ano traballando, resulta que non ascende, que perdes na casa, que sabes que se vai todo. O ascenso, claro, gusta moito máis porque disfrutas a do compañeiro que tamén estuvo aí, que máis estuve, claro. Eu quedaríame máis con todo isto. Bueno, aproveitando a palabra de Moncho, o que está falando él, quero dicir que Moncho foi tamén culpable, así como eu me responsabilizo de haber creado juveniles, ele foi o culpable de haber creado o Atlético Estradense, que agora é o equipo que estuvo en terceira en terceira regional, que foi canteira tamén. Sí, pasaron moitos rivales por ali. E costoulle non sei, Paxariño tamén, Javi. Sí, tamén, pasaron, sí. E costoulle disgustos e enfrentamentos e follóns. O sea, eu como era secretario tiña que pelexar bastante para que se creara o non querían moito. Estábamos moi limitados polo presupuesto. Daquela tiñamos o que son os 42.000 euros, daquela eran 7 millóns para o equipo de preferente, para o de primeiro regional e para o Atlético Estradense. O Atlético Estradense non costaba moito, costaba a roupa prácticamente, que era tal, e máis os autobuses e tal, pero e os arbitraxes. Pero estábamos moi limitados por eso. Era complicado, sí que enfrentar a masa directiva en facer eso. Home, eu recordo Harry, Che, Sebre tamén estuvo no... Non sei se estaba Domi, sí. Leo, non sei se Leo tamén. Que Domi alternaba, de vez en cando iba para o banquillo co equipo de arriba, pero non Quimo tamén. A ver con os maiores. Sí. Era juvenil, non sei se te acordas que Meño ainda non tiña nada. Sí. Meño era juvenil do Sport. Bueno, de Bala, xa dixen antes que era moi valiente no campo de fútbol, non? Pero hai algo que sobrepasou a valentía, non? Unha vez indo de cabeza con, non sei que partido era, con co contrario, pois, abriu unha ceja. Que ocorreu?
Non sei a onde che levaron, pero viñaches moi rápido. Unha agora que puñeron as grapas e tal, tuven que ir a un ambulatorio Sí. a coser, puxaron, non sei se foron 7 ou 8 puntos. E chego de volta ao campo, e xa, como un minus, non sei se foi da carreción, non sei, a ver, que estamos con Estás? Vente, hostia, pero como sí, que estás con menos estás que entrar, voltar e dime lomba. Non, a ver, posta aí, pero en bar de cabeza. Non vayas de cabeza. Dicía, hostia, Estábamos con menos que eu non vaya de cabeza. Claro. Entonces, ainda va que quedaba pouco, entonces non. Claro, se xa non Posta- diría nada disto. Posta aí diante, estamos con menos posta aí e non saltes de cabeza, non vaya de cabeza. É que, a ver, foi atrevido por todas as partes. Pola miña, por ti, por todas, non? Pois que as ansias de querer o mellor ganar, non sabes o que vas. Creo que se estaba ganando. Sí, creo que estaba ganando. Un cero. Sí, Pero, estábamos con un menos e chegaches ti e faltaba 10 minutos. sí. E ti tamén tiñes ganas de ganar. Eu tampouco sabía que quedarían 10 ou 15 minutos. Ou... Unha cousa rapidiña, Sí. que eu tiña fama de correr pouco, que non é certo. Non é certo. A fama de correr pouco, Esa era- que a tocaba ben, pero non Malas, corría. Eu dicía, para que cojones vou a correr se tiro a bola? Claro, eso tamén. Acaba deste. Sí, eso Eso era mala. Pero outra vez. No, ainda- Bueno, sí, de todas formas, él buscaba elegancia. E ti a lucha, non? Ele era como a cruz. Bueno, Toño, dicen por aí as malas lenguas que o deixas, ou que o deixades. Bueno, eu falei que a tua muller e queremos seguir. Nós queremos seguir. Ti queres deixalo? Que a muller quer seguir, dice. Sí, digo, estou con ela. Queres seguir, pois non. Presidente é o presidente. No, vamos a ver, o que dicías, Sacho, non? Eu, creo que con estes puestos, independentemente de que o fagas ben ou que a xente este contenta, como creo que neste caso, desde que están eles, o sea, cando estaban eles a cousa estaba perfectamente, houve un cambio, eu creo que nestes cargos, o sea, estou convencidísimo que non son cargos que se deben estar tantos anos, sabes? Debe de vir xente nova, con novas ideas, e despois eu, as dúas razóns principales por a que non quero seguir son unha, como en vez é unha maravilla ver o campo, que non hai onde poña unha lona, pero ao final levas 8 anos, porque iso é como mendigar, está pedindo a xente axúdame, e está sempre os mismos, esa é unhas razóns. E outra, a directiva, non? Creo que nós temos unha directiva, para min, xa non é que o fagas ben ou fagas mal, é que fíamos un grupo humano impresionante, que dá gusto velos pola semana como colleron entre eles a mí xente que nos conocíamos, o que dicía antes hecho xente que a mellor sabes que é do pueblo, sabes que tengan case que dicían da Mimera, sabe quen é, pero non tes relación con él, non fíamos un grupo increíble, pero tampouco me sinto con forzas de pedirme aos directivos de seguir xa cando foi que nos presentamos por 4 anos, depois 2, esa era para deixalo fai 2 anos, e veo José aí, un pouco a pedir aos directivos, e sigo convencísimo que estou orgullosísimo de haber sido presidente austradense, pero que para o pueblo, para o equipo, para todo, un cambio que creo Eu entendo eso perfectamente. Creo que é o ideal. Pero emocionalmente cóstame. O sea, despois de ter, por exemplo, tes éxitos, está pasando cousas que, pues, que non pasaron nunca, e hai que deixar. Pero parece que... Pero a veces, eu que dicía, o que dicías, non son só éxitos deportivos, o sea, éxitos, tamén tuve directiva anterior, sí. de coller, que eu dixo varias veces, eu seguramente no puesto que cando se puxeron eles de directivos, e non era posto, sin saber. Nós tivemos a suerte de que había unha transparencia, de saber que o club estaba ben, diste, bueno, é tan importante os éxitos económicos como os éxitos deportivos. Eles conseguiron un éxito impresionante, que foi, porque eu sei que antes a Estrada, para min, por 4 anos, o sí que hubo na Estrada, para mí sempre tuvo de presidentes, pero houve un momento que se les fixeron as cousas mal, e a xente costaba ir a Estrada. Eles lograron que a xente volvera a tratar de abrir a Estrada, que eso foi para nós un traballo impresionante de directiva de Secho,
bueno, o que falamos, eu creo que as cousas teñen o seu fin eu dixeno na gala que sería moi bonito que, joder, sinceramente creo que agora nos foinos fácil a transición con Secho e creo que agora ainda vai ser máis fácil. Por qué? Porque a nivel económico vai quedar na mesma línea que o dixeron eles e a nivel deportivo, tal como che digo que a mellor o ano pasado era máis difícil, o sea, eu creo que isto ahora está moi fácil continuar. Si sigues con unha línea continuista, eu creo que acertamos o cuerpo técnico, os xogadores están contentos, pois é eu creo que sería importante, non, que se anima xente a collelo e ainda que non estamos que botar unha man, como a directiva anterior nos la botou a nós, que foi unha man impresionante tamén, e creo que é o momento. Bien, bueno, pues será así, ten que ser. Ricardo, xa terminamos. Vamos a preguntar sobre o libro que estás facendo sobre o centenario. Falarías o que leva sufrido. O libro está escribindo os tradenses. Os tradenses? Os tradenses é o quen está escribindo. Sí. Eu solamente estou pasando por escrito que está... Non é só isto. A ver, primeiro hai unha cosa que di Secho, perdón, Toño. A directiva que veña ten un listón moi arriba. Moi arriba. Tamén dixo, fai falta xente nova, o sea, aquí a máis eu quedamos descartados. E ti tamén... No, perdón. No. Nova, xente, non me refería a nada, No, xa sei, pero fai falta xente nova. No, pero eu creo que referirme non a edad, xente, un cambio, non a... O outro día na gala tocoume con Urbano e con Víctor, afortunadamente, de estar con eles repartindo, e dixo Urbano, bueno, que, collemos os tradense? E dixo, vamos a ver, somos dinosaurios, O sea, xa non... Bueno, Víctor sí, porque Víctor ten un seguimento especial con vos, co Deportivo Tradense, un cariño especial, que igual tamén yo teño eu, pero fai falta xente nova en todos os sentidos, xente xoven, con novas ideas, adaptados ao fútbol de hoxe, porque, joder, o sea, eu son da generación de cando íbamos no Land Rover do Concello, 4 tríos atrás e 4 atrás e o cestón da roupa no medio e camisetas de felpa. Entonces hai un giro moi grande no fútbol que por moito que nós nos tratemos de adaptar sempre imos por detrás. Entonces necesitas xente, cantos anos tes ti, ponlle 10 menos dos que teñas. No. Entón, digo, para non chamar maior. Eu teño 57, pero claro, eu créeme que eu refirame a xente nova, pero non quita que eu creo que, vamos, que diferencia vai ter un chaval ahora de 40 e pico, 50 anos con un chaval de 7 e pico, que move máis xente, eso sí que é certo. Hai que ser realista, move máis xente, agora te conxeron un tal... Iso sí que máis habilidade, fai falta habilidade e frescura para gestionar. E nosotros, o sea, a xente, por moito cariño que lle temos os tres, non temos esa frescura para gestionar que hai hoxe. O sea, ainda que eu me considere válido, sempre hai xente máis válida por detrás que Podes fazer unha meta. Podes ter xente que aporta... Pode ser un presidente de unha edad determinada. Aparte, sabes que sorte que... Si, tens un equipo asesor, digamos, en determinadas facetas, pero hai outras que se che escapan, entende? E despois, o que decía eu antes, está o listón moi alto, vai a ser prácticamente inigualable isto, porque cando fomos a xogar contra a Arosa, que les fixeron o conto todo naquele partido que durou 36 minutos de prórroga e xogaronse 18 nada máis. O sea, eso xa pensábamos que era inigualable. E resulta que agora estamos xa prácticamente asegurado ca promoción de ascenso. Que despois dá para outra tertulia, a ver se interesa ou non interesa ascender. O sea, que non nos pase como o Lalín cando foi que xogou en segunda B e tiña taquillas de 16.000 pesetas e nós contra o Moaña de 116. O sea que... ou a Arousa, que estuvo empeñado en 54 millóns de pesetas. Oiro, claro, ou Noia en outros tempos e tal. E, bueno, eso. Entón, é moi difícil de igualar. Si faz unha temporada medianamente regular, como se pudo haber feito a temporada pasada, que quedaches de noveno, salvaches ao final, nunca eres capaz de igualar o que fixo esta xente. E aí hai 500 personas na tribuna, e a veces hai 800 e a veces hai 1000.
E onde hai un colectivo, como eu sempre digo, onde hai máis de 4, cada un que fume o seu tabaco, porque hai colectivos, en un colectivos hai un 25% de xente que vai estar en contra, é moito máis que redes sociales agora. El caso de, el caso de Sena, que historiador do Marín, que di, a ver, por quen é a federación para dicir que os traenses ten 100 anos. Mandei outro día, mandei a historia toda dos traenses. Toda a historia dos traenses. Pero eu creo... E dixo, a mí, dime de resultados e desde cando está federado. E dixo, tú hablas de resultados, pero eu te hablo de historia. Xo ves que pudo haberse creado un equipo que despois le cambiaron el nombre como la Londres. Sí, pero en la Estrada non. E te van as fotografías todas, e máis todos os periódicos, que tamén tens unha colección de periódicos. Sí. Pero, claro, eu creo que non coincido do que Listón. Vamos a ver. O que falamos antes, que o Listón non se pode mirar solo por temas deportivos. O sea, o Listón dixeron moi altos eles tamén por tema económico. O sea, o Listón, bueno, a veces pode salir a cousa deportiva, pode salir que che viña xente, pero... Eles tuveron, Sacho tuvo unha época de saneamento do club. Correcto. O sea, pillou o club con un déficit bastante grande porque el equipo estaba en tercera división e para estar en tercera división hubo que empeñarse en mucho dinero. ¿Sí? Nós tiñamos un presuposto, cando ascendemos, un presuposto de 42.000 euros, acordaste mucho, 7 millóns de pesetas. Nós cando entramos, cando entramos con un Alfonso, eu creo que entramos tamén con menos... Con 5,5 ou así. de déficit. Sí. Pero creo que entramos con 12 millóns de pesetas. Sí, de déficit, sí. Houve directivos da anterior... E agora 65.000. Sí. Pero A miña vida está cruzada. pero é como salgan as cousas. Nós este ano baixamos o presupuesto 35.000 euros menos que o ano pasado. Contando que éramos o último ano e tal, baixouse 35.000 euros. E mira a temporada ano pasado comparada con esta. Al final o presupuesto Sí. é que salgan as cousas e... Sí, eso sí. é fácil. Terminamos. Bueno, sí, Cando lle damos vida a eso, dinos? No, vida xa ten. Este é o libro do Deportivo Estraense, como vedes, a ver, é a última folla, pon aquí unha especie de continuará. O sea, mentras non termine a temporada non sabemos o que vai a vir aquí nestas follas en blanco, non? Entonces é un repaso do Deportivo Estraense desde o primeiro día, con fotografías cando estaba, por exemplo, Sale Mesta cando estaba Lomba no Goián, que levo moitos anos. Ese xo guías en doble ficha. Sí, camuflado. A máis ainda me deben algo. Bueno, a máis ainda me deben algo. Bueno, entonces é eso, non? O sea, con fotografías, este é o boceto a portada é de meu fillo Román, que ya encargo eu, e ten, bueno, unhas fotografías aquí en fondo. Sí. E eso está pendente de que se termine. Está escrito en castelán, pero vou facer unha edición en galego e outra en castelán. Vou dar, falaremos co Estraense ou co Concello. En tapa dura, as fotografías, ainda que aquí están en blanco e negro, vamos a poñer todas en color. E as que non sean en color, coloreámoslas, non? Vale. Está feito en castelán, pero vou facer unha edición en galego tamén. E se a Diputación ten unha imprenta propia, que ao mellor sale gratis imprimila, sería bonito que fora así nesta... Este é un borrador, é un borrador encuadernado por min, o sea, de maneira artesanal, pero... Este o de antes. Sí. Pero para a cámara non se sabe se é artesanal ou feito na imprenta, non? E nada, de momento son 204 páxinas, ten historia, a historia está ano por ano, temporada por temporada, e na edición personal pon unhas cousas ao final que pon nota del autor, que son cousas que vivín eu personalmente. Anécdotas como a que contei agora ou calquera outra historia. Pero bueno, ten as fotografías de todos os entrenadores que pasaron polo Estradense. Ten, por exemplo, temporada 2010-2011, los milagros de abril. En vez de poñer os milagros de abril, é os milagros de abril. Que aquí salvouse a temporada no mes de abril, salvouse o 20. Cando acabas no 2025, cando acaba a temporada que ven ou esta temporada? Claro, o sea, mira, o último capítulo chámase temporada 24-25, 100. Chámase 100, que é centenario, banquillo con tándem, que é cando están aquí as fotografías de Javicho e máis tú e máis as fisioterapeutas, que son as mulleres, que tamén teñen o seu protagonismo,
y ponyo la temporada comienza con la mejor de las perspectivas, los 4 primeros partidos se resuelven con victoria y tal, y hasta aquí puedo leer porque non hai Sí, máis. pero termínalo cando acabe esta temporada. Cuando acabe esta O temporada. último partido que En maio en maio é... farei a última redacción e Exacto. despois a partir de aí negociamos a... Vale, polo a publicación. estar aquí, porque todos sodes unha pequeniña historia dos trenes, non? Entonces vamos a xuntar todos, como Ricardo nese libro.